Mirade, as persoas que sexades de Ourense, da provincia de Ourense, podedes levantar un momento unha man, a vosa man, e mantela así durante un rato levantada. Deixade así durante un momentiño levantada. Isto que acabo de facer, que é algo completamente natural, desde o punto de vista, deixade levantar, desde o punto de vista do mundo animal resulta absolutamente extraordinario. O que acabo de facer é transferir de maneira temporal parte da miña mente consciente ao voso pensamento e desa maneira, pois, contraer a distancia, sen fíos, wirelessly, os músculos do brazo e do antebrazo dun grupo de persoas específicas dentro do público. Xa podedes baixar, moitas gracias. Como vedes, coa lingua poden facerse cousas de xeito cotiá que son realmente extraordinarias cando se observan desde unha perspectiva distinta. Como ben sabedes, a lingua fai parte, é un dos piares fundamentais da cultura e da identidade de calquera pobo. Poden utilizarse moitos argumentos para tratar de poñer isto en valor, e de feito, pois Carmen Grimaldi nos puxo unha lista de desargumentos, e outros que se poden utilizar. Mas eu aquí o que quero facer hoxe é traer outros argumentos que normalmente non se utilizan e que a mí me parecen sorprendentes, extraordinarios, e moi útiles, e que se poden utilizar para chamar a atención, por exemplo, da xente máis nova. En esencia, é o asombro, o goce intelectual que produce a comprensión, o coñecemento dos mecanismos biolóxicos e fisiolóxicos e psicolóxicos do funcionamento da lingua. Como acabo de demostrar hai un momento, unha lingua é un sistema extraordinariamente eficaz para poñer en comunicación dous cerebros, para poñer en comunicación dous cerebros ou incluso máis, neste caso que estou eu trasladando a miña mente aquí a un montón de xente. Si miramos con cuidado, así, se prestamos un pouco de atención ao que está a acontecer, veredes que son cousas que facemos de xito cotiá, pero que son extraordinarias. O que está pasando, por exemplo, agora mesmo na miña mente, na miña cortiza cerebral, é que teño unha actividade química e eléctrica nas neuronas da miña cortiza cerebral que están producindo o meu eu, a miña mente consciente. Esa actividade, neste caso, consiste neste discurso que estou largando. Hai unha cable de neuronas que envía parte de esa actividade da miña mente consciente a unhas células que están aquí, unhas neuronas do lóbulo frontal que se encargan de contraer músculos. Encárganse de contraer músculos no resto do corpo, no tronco e tamén en parte da cabeza. É dicir, estas neuronas envían descargas eléctricas que viaxan a distintas zonas e activan músculos. E que músculos? Pois activan músculos da miña caixa torácica que están comprimindo en certa medida os meus pulmóns para expulsar aire dunha maneira controlada. Tamén controlan músculos da miña larinxe dunha maneira realmente precisa. Músculos da miña larinxe que están tensando as miñas cordas vocais con máis ou menos forza para que ese ar que estou expulsando sexa regulado aínda máis. Pero esas células ainda están facendo máis porque están tamén controlando músculos da miña cavidade bucal para que ao final o que acontece é que estou producindo unha serie específica de vibracións do ar que levan consigo parte da miña mente. Estas vibracións do ar levan información, pero levan unha información moi específica, parte do que consiste agora mesmo a miña mente consciente. Esa información que lanzo por aí pode chegar a un sistema que fai precisamente a transducción contraria. Pode chegar a un sistema como o vosso sistema auditivo que recibe esas ondas fan vibrar unha serie de osos que a súa vez fan vibrar unha membrana que a súa vez fai activar unhas determinadas células que activan unhas determinadas neuronas que terminan por activar dunha maneira específica unhas células da cortiza auditiva. E esas neuronas da cortiza auditiva que acaban de percibir, de ser estimuladas polo que ven polo ar, terminan por construir, agora mesmo, o están facendo na vosa mente consciente, e isto é o que resulta extraordinario, parte da miña mente consciente. É dicir, eu teño unha actividade no meu sistema nervioso, no meu encéfalo, que está producindo, neste caso concreto, isto que estou largando aquí,
E por este sistema, que como o facemos de xeito cotiá, pois non lle damos moita importancia, o que está realmente pasando é que nas vosas neuronas está realmente reproducíndose parte do que eu estou construindo aquí eléctricamente. Isto é algo que facemos os seres humanos, este sistema de transmisión de información tan extraordinariamente preciso, desde hai tan só uns 60.000 anos, que foi cando se desenvolveron evolutivamente os mecanismos necesarios no sistema nervioso e no sistema muscular para poder facer isto. As primeiras linguas probablemente eran similares ao que ainda hoxe se fala en algunhas zonas do deserto do Kalahari por esta xente que son os San, teñen unha lingua coisan de clics, un lenguaxe de clics. Por exemplo, utilizan consoantes como esta ou consoantes como esta, que na demostración que vimos esta mañá, pois, é como unha especie, esta mañá, no, na primeira intervención do beatboxing, pois, ao mellor tes aí uns ancestros, realmente tes uns ancestros aí, que comenzaron co seu beatboxing. Quería decir que esta é probablemente unha das linguas máis antiguas que se conservan, porque esta xente está directamente emparentada cos primeiros ancestros nosos. Falan así. 高高世界不快中的是不活过了，总体不快高，而且不为总体不对对，我们高高真正的。 Entón, os seres humanos desenvolvemos esta maneira de poñer en contacto as nosas mentes e, desde logo, que isto ten sido absolutamente esencial para a construcción das sociedades e das culturas tan complexas que temos hoxe en día. Pero que hai muitísimo máis. Desde esta perspectiva que vos quero transmitir eu hoxe aquí, unha lingua non é únicamente iso, un sistema de comunicación entre mentes, que xa lle chega, xa é bastante extraordinario velo desde este punto de vista. Unha lingua é, ademais, o que precisamos para construir a propia mente consciente. A mente consciente que tedes agora mesmo vos, ese eu que percibides que existides como seres individuais, esa mente consciente que é tamén algo moi particular dentro de todo o mundo dos animais, precisa das palabras. Se reflexionades un pouco, moi poucos dos vosos pensamentos, salvo algunha reacción visceral ou algunha percepción aséptica de sons e de imaxes, excepto algunha destas cousas, calquera reflexión que fagades, tedes que facela apoiándovos en palabras que teñan algún tipo de significado. Así que precisades unha lingua para construir a vosa mente consciente, pero é que aínda hai máis. Precisades tamén as palabras para asentar a vosa memoria autobiográfica. O que se chama a memoria autobiográfica é a memoria que tedes, a lembranza que tedes de todo o que ten sido a vosa vida, que é absolutamente esencial para que sigades sendo a persoa que sodes e que lembrades todas as mañás cando vos despertades. Pois a memoria autobiográfica precisa de palabras ás que se lle asigna algún tipo de significado. E precisamente por iso existe o que se chama a amnesia infantil. A amnesia infantil, que é o feito de que ningún de vos lembra nada do que vos pasou no primeiro ou no segundo ou incluso no terceiro ano de vida. E iso é así porque para que vos teñades unha lembranza de algo, de algún tipo, non unha lembranza, como decía antes, de algunha percepción visceral de algo, sino unha lembranza de algún tipo de información que precise unha mínima reflexión, precisades palabras. Aquí tedes que asignar un significado. Iso non se consigue ata que non desenvolvedes a linguaxe, ata que non comezades a falar. Precisamente por iso das esta circunstancia, que non lembrades nada ata que non falades. Esa é a hipótese. Tampouco tedes nos primeiros anos de vida desenvolvido a arquitectura das neuronas. Mirade o montón de argumentos que podía añadir, que poderá añadir Carmen Grimaldi a súa lista, de argumentos para poñer en valor ou para tratar de impresionar, de sorprenderse polo que supón unha lingua cando se observa desde un punto de vista biolóxico. Pero é que aínda hai máis, hai moitas máis cousas. O que estou dicindo é que para que a vosa mente consciente tedes que botar man das palabras, tedes que botar man da lingua, isto nos leva a unha conclusión que resulta un pouco inquietante, que é a seguinte:
Quer isto entón decir que as persoas que utilizan linguas distintas teñen mentes distintas, construen universos mentais distintos. Un pobo que colectivamente utiliza unha lingua ten unha maneira colectiva de ver, de construir o seu mundo que é lixeiramente distinta de outro pobo que utiliza outra lingua. Isto que se chama o relativismo lingüístico, que ten sido estudiado nos últimos 100 anos, e a resposta é que sí. É extraordinario os resultados dos experimentos máis recentes que se fan sobre isto do relativismo lingüístico. Unha lingua é unha porta a un universo mental concreto. E cando se está aprendendo unha lingua nova, estás obtendo un pasaporte para introducirte nun colectivo mental novo. Imaginado o extraordinario que é isto, a riqueza que aporta. Conto vos únicamente 3 experimentos que se teñen feito que amosan esta extraordinaria riqueza. Por exemplo, a capacidade para discriminar distintas cores moi similares entre sí, aumenta, incrementase bastante na medida en que existen palabras para nomear esas distintas cores. Hai linguas nas que existen máis ou menos palabras para nomear distintas cores moi similares, e o resultado é que as persoas que utilizan esa lingua concreta ven millor ou teñen máis capacidade para discriminar esas cores. É dicir, algo que en principio parece unha reacción automática está delimitada pola lingua. Outro exemplo, a percepción do tempo. É moi probable que a maior parte de vos percibades que o tempo pasa de esquerda a dereita, ou se tedes, por exemplo, que arranxar unha serie de fotografías da vosa vida. Isto está, en certa medida, relacionado tamén coa escrita. As persoas que falan escriben en lingua hebrea teñen normalmente unha percepción do tempo da dereita a esquerda, e as persoas que falan en mandarín, os chinos que falan en mandarín e que tradicionalmente escríbese de xeito vertical, tenden a percibir o paso do tempo de arriba a baixo. Arriba está o pasado e de baixo está o futuro. Imaginade que influencias tan importantes construen as linguas nas vosas mentes. E como falará entón unha persoa, como percibirá o paso do tempo unha persoa que fale galego e mandarín ao mesmo tempo? Aquí, na cruz esta de aquí. Pois, deixo esa pregunta aí no ar. Remato con outra destas capacidades cognitivas que se crean cando un aprende unha lingua nova. É extraordinario o feito de que exista xente que sexa renuente a non querer aprender unha lingua nova. É algo que non ten absolutamente ningún sentido. Un dos experimentos amosa como, cando se aprende unha segunda lingua, unha terceira, unha cuarta, unha quinta, pero cando se aprende unha segunda lingua, que como se fixo este experimento, pois aumenta a densidade de materia gris. Iso quere dicir que aumenta o número de conexións entre neuronas. E o interesante é que isto dá lugar a capacidades cognitivas que son a maiores do feito de aprender unha lingua nova. E isto, ademais, este efecto é o que tedes aí. Este efecto de como aumenta a materia gris incrementase canto antes se aprenda esa lingua nova. Así que, xa vedes, o que vos quería transmitir era esta serie de este grupiño de argumentos novos que normalmente non se utilizan. Estos argumentos que están baseados na bioloxía, na fisioloxía do que é a linguaxe e do que supoñen as linguas. Como vedes, non é únicamente un pilar esencial para a cultura e a identidade, por suposto, esencialmente, mas é tamén a lingua que utilizades está construindo a vosa mente consciente, está asentando a vosa memoria autobiográfica. Cada lingua nova que aprendedes está desabrindo unha porta a un universo mental novo. Así que sabedes, as linguas son un alimento extraordinariamente nutritivo e que nos dá acceso a sabores únicos. Moitas grazas.